Bos días, estamos Alejandra Melón e Gisela Fernández, alumnos de cuarto da ESO da Cachada. Imos vos presentar este videoxogo que fixemos con Makey Makey con motivo da Semana Sa, pois ten preguntas sobre a alimentación. Este xogo consiste en que vos van a realizar unha serie de preguntas sobre a comida que aparece aquí e tendes que ir respondendo. Para responder, tendes que ir tocando a comida e se respondedes, pasades á seguinte pregunta e se non, pues tendes que seguir intentando.